Amorriña e orgullo de ser e sentirse cervantego foron sentimentos repetidos ao longo da homenaxe que recibiu o xa fillo predileto de Cervantes. Esta distinción que hoy recibo de tu hermano Benigno, no sé si es merecida o no. Lo que sí puedo asegurar es que representa para mí y mi familia una de las cosas más grandes que le pueden suceder a una persona como yo, al que Cervantes del alma le corre por las venas. Rodeado de familia, vecinos y amigos, recibió los parabéns de todos ellos ya antes de entrar al Salón de Actos de San Román. Me siento el hombre más feliz del mundo. Fue una persona que tiró mucho para el ayuntamiento, para la región, porque se crió casa en Barcelona, entonces pues se montó empresas aquí, luego trabaja mucha gente por aquí, que creo que es una cosa que se debe tener en cuenta. Porque es una buena persona, preocupase mucho por los vecinos, por la familia, por todo en general, es un excelente. Excelente, sí. Todo merece él, eso y más. Manuel Santín naceu no ano 1948 en Barra, na parroquia de Santa María de Castro. Os 17 anos emigrou a Cataluña, sen esquecer a súa terra, coa que sempre mantivo un forte vencello que transmitiu aos seus. A nosa fala materna, como aquel que di, galega, independentemente que a nosa contorna fora en Cataluña. Nos permitímonos vir pues, con moita frecuencia, a cotía va aquí, no meu caso, pues, igual disfrutaba dos tres meses de bravo aquí, compartía tarefas da casa, cos meus avós, cos meus tíos, con a contorna propia de aquí. E eu son cervantego, e son gallego. Tiro moito por Cervantes e por Galicia. Entonces, posiblemente porque bueno, aquí temos unha parroquia, eu son o presidente da Asociación de Veciños, que fago moito pola parroquia, polos meus veciños, e intento, lógicamente, facer polo conjunto do concello. Este afán levou-no a crear a Asociación de Veciños, dende a que acometeu a reconstrucción do Castro de Santa María, o único excavado na comarca dos Ancares. A rehabilitación da igrexa da súa parroquia foi outro dos seus empeños. Sempre levou orgullo de ser de Cervantes en todos os sitios onde se encontraba e, aparte de ser un bon colaborador, sempre que haxa algo que promover a Cervantes, promocionar a Cervantes, aí o temos. E estaba demostrando na Asociación de Santa María do Castro que é un dos colaboradores mellores que temos. O interese pola súa xente amosa-o tamén como empresario. En Cataluña fundou no ano 1968 o seu propio negocio. É reconocimiento a unha persoa que emigrou físicamente, pero que eu creo que nunca esqueceu o seu pobo natal e fruto deso, pois é que agora está emprendendo proxectos aquí no en Cervantes, non? Eu sou digno de alabanza porque, bueno, en aqueles momentos da emigración, en aquel marchou, pois, bueno, conseguiu un éxito importante profesional. A firma do Cervantego, unha das tres primeiras do país no sector do recobro, ten delegación en Lugo. Cervantino que está empadroado no seu concello, que sigue mantendo vínculo pois con Barcelona, Cataluña, que foi onde naceu a súa empresa, pero que despois espallou por o resto do territorio, como decía, pois en Lugo tampouco é allea, ten unha empresa que dá pois, 50, genera 50 postos de traballo, e queríamos pois, estar hoxe aquí conmemorando pois, este recoñecemento que lle fan os veciños, que é o maior recoñecemento que pode ter unha persoa. E en especial para mi querida e recordada Manolita. Agradecemento a todos e palabras entrecortadas para lembrar a súa esposa falecida a que dedicou o seu nomeamento.